Pareceme, pareceme unha iniciativa maravillosa porque dar valor aos adestradores pois é como quen dá valor, como dixen na charla, aos profesores, quero decir que son parecen parte fundamental, especialmente no fútbol formativo, pero tamén, porque non decirlo, no fútbol competitivo. Donde hai un bo director de orquesta, hai unha boa orquesta, sabes? Sí. Por tanto, creo que formar entrenadores, o que se dedica a federación ca súa escola, me parece un clave para intentar cambiar cousas e avanzar. E, por tanto, un reconhecemento a aquela xente que evidentemente puxo, cas súas limitacións, evidentemente, porque agora hai moitísimo máis medios, pero cas súas limitacións puxo, pues, digamos, a andar este movimento de renovación de adestradores. A mí pareceme unha iniciativa maravillosa, polo que hai que felicitar a Federación e Iván Cancela en especial, en este caso. Que se acorden de xente que ahora temos unhos anos e que fomos os que de alguma maneira iniciamos este proceso de entrenador, pois a mí me parece que é importante para que enganche as novas generacións, porque o fútbol sigue evolucionando, entonces todos temos que evolucionar. Entón é unha invitación a que a xente non se estanque e sigan, sobre todo os adestradores, e que sigan buscando outras cousas, outros métodos para elevar o fútbol ao máis alto. A verdade que é unha vista atrás do que durante moitos anos foi a nosa pasión, que sigue sendo, o único que se me ocurre é agradecimento á Federación, ao Comité de Adestradores, por acordarse dunha parte esencial do fútbol como son os adestradores, que creo que son os que realmente fan que hoxe en día a nivel español pois teñamos a calidade e o renombre que ten o fútbol galego, e gracias volvo a repetir, a todos os que durante moito tempo nos axudaron a formarnos.